Unha frase, unha soa frase. A frase con que a miña avoa marteleaba a miña infancia. Estuda, meniño, estuda, que logo xa che virá a recompensa. Si, avó, hoxe estás aquí, comigo, e xa ves, fixeche caso. Estudiei, estudo e estudiarei nos anos vindeiros. Pero a recompensa de hoxe ten un certo sabor agridoce. Un sabor que se encontra na metade entre a tristura e a satisfacción, que resulta difícil traducir en palabras. Como transcribir unha ausencia? Como encher unha páxina que quedou en branco para sempre? Vos digo, eu son Francisco Rodríguez Fernández, estudante de primeiro de bacharelato do IES Laxeiro de Lalín, un centro que posúe nos seus ocos unha maxia que me envolveu dende o primeiro día. A maxia maravillosa e feiticeira, con poderes ocultos daqueles que sen chistera fannos medrar. Son un neno inquieto, un neno a que lle fervo o boca, un experto pero maduro, un neno ou un mozo que quere ter sempre un sorriso nos beizos, que pretende que a xente que o rodea sexa quen de dibuixar ese mesmo sorriso. Pola situación que vivín e pola que hoxe estou aquí trazando sorrisos, a pesar de todo. A vida é como unha moeda que cae de cara ou cruz, sen ter nós ninguna posibilidade de decisión. De termos ese poder, aseguro-vos que hoxe eu non estaba aquí. Na miña vida saiu cruz, e nesa tómbola un piar fundamental da miña vida desapareceu, e outros piares fixeronse máis fortes para evitar que o castelo se derrubase. Cando a eles, outros piares pequerrechos naceron e axudaron a manter de pé. O profesorado, os compañeiros, pero sobre todo os amigos foron claves. Daniel, David, Guille, Martín, Cristian, Jenny, Óscar, Nerea, Cristina, Ana, deben estar neste discurso. Deben ser pronunciados porque todo aquilo que non se nomea corre o risco de desaparecer. E eu debolles tantas tardes de distracción, tantas conversas de desafogo, tantas horas de fuxida da negrura partiraz que tentaba conquistar o meu pequeno mundo. Eles e elas mantiveron o meu sorriso. E a moeda cambiou, gracias á familia e a tanta xente que me rodea no meu camiñar. Hoxe, a moeda cae do lado de cara. Un profesor especial, José Noche, díxome daquela: como se sobrevive? Adaptándome da mellor forma posible, do xeito máis rápido posible. Esta frase apoioume en moitas ocasións nas que as miñas forzas fraqueaban. E agora afronto un futuro incerto, pero sei que sempre estaría acompañado dunha estrela que me guiará para non desfalecer no camiño. Esa é a miña ambición, que a luz permanece. Para rematar, dar as grazas a quen fixe posible que eu este aquí, ao organizador deste evento, ao profesorado, ao xefe de estudos, á orientadora, ao director, e esas cabezas visibles que se preocuparon por min e me apoiaron. Dar as grazas ás amizades, esa familia que se lixe e que axudou a levantarme en cada caída. A miña familia e, sobre todo, a persoa máis importante da miña vida. Estas palabras van por ti, papá.